está, señoras, señores, son as 6:20 da tarde. Como cada tarde estamos cocinando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no a voltas co prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, sabedes que hoxe é un día maravilloso para seguirnos, sí, porque hoxe presentamos o libro do A Voltas co Prato ás 8 da tarde na librería Follas Novas, así que ainda vos dá tempo a vir, Por favor, en calquera caso, aí, sempre, en @voltascoprato temos receitas maravillosas e cociñeiros espectaculares como os de hoxe. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Veña, pa. Digo eu que se a xente na casa está vendo o programa ainda pode rematar, ainda pode esperar que remate e vir a presentación. Claro. Así que moi atentos e atentas. Dende Cambre chegan. Dende Cambre chegan. De Silleda tamén. Sí, dende Silleda tamén, desde Arzúa tamén. De Pollo tamén. Dende Pollo tamén. De Ríos no. Dende Ríos no, pero bueno, iremos salir un pouco antes. Iremos preto de Ríos. Tamén, claro. Iremos preto de Ríos para presentar o libro. Bueno, imos cociñar antes da presentación do libro, a ver que nos trae Mari de Monfero. Son Mari, veño de Portocobo, Monfero, e me encantan as favas. Eu as fajo con chourizo, con morcilla, boto un pouco de cominos que me gusta moito o sabor dos cominos. A ver agora como me facedes vos as favas a mí. Espero que máis fajades moi ricas porque as vou ir a probar. Así que, poñedevos a dar. Bueno, saludo a toda a miña familia, a meu fillo que o pobriño o veixo moi pouco. Un bequiño para todos. Aí baila, mira. Escoito, creo que escoitaron na casa como dices, tocar bailar. Pero si ti bailes de maravilla. Claro, sí que bailo, ben. Ten un don. Eres todo coordinación. É todo coordinación, teño un don, sí. Bueno, Mari de Monfero que nos pedía favas, e nos imos cociñar favas, imos facer caso. Xulio Mato. Sí. Fabas con lagostinos e unha moi menospreciada alcachofa que a mí me encanta. A min a alcachofa... A mí encántame. É que eu teño... Vamos a utilizar, que utilizamos moi pouco. Sí, teño que dicir unha cousa, que a xente pensa que a alcachofa mal. No, a alcachofa alcachofa ben feita está moi rica. Sí. Está moi rica. Esta en conserva, que está estupenda, pero temos la conxelada e, sobre todo, bueno, ideal en fresca. En fresca ideal. E, sobre todo, a min o corazón da alcachofa. Como o que me tes roubado a min. Sí. Pois olvídate del, que xa non volver ver. Bueno, Xulio Mato vai facer unhas favas con alcachofas e con lagostinos e a nosa Begoña Vázquez, a bailarina... Do ano? Do ano. Pois vou facer unhas favas fritas. A ver. Favas fritas? Unha cousa é que Vou me fritir digas... unhas favas. Non, unha cousa é que me digas que non queres bailar. No, dáseme mal. A ver, a realidade é esa. Outra cousa é que leves unha semana dicíndome, por favor, que a xente me dé abrazos, que me gustan moito os abrazos. Sí, Ahora. necesitámolos todos. Ahora, que me digas que vas fritir favas. Vou fritir favas e por vounas acompañar de bacalao, que vamos a confitar, e despois vamos a acompañar tamén dunha cremiña de espinacas. Tío, que estás a confitada a cabeza. Tú sí que estás confitada a cabeza? A cabeza. A cabeza. A cabeza. Bueno, señores, facimos favas. Unha volta co prato, marchamos con Xulio Mato, veña. Pues vente, mira. A ver. ¿Qué teño aquí? No, por qué? Ah, por lo de despois. Mira. Hostia. Mira, vamos a poñer aquí, para que se vexan ben. Isto é fava fresca e conxelada en fresco. Desde que a apañamos hasta que o conxelamos, canto menos tempo pase, millor. Como? Pódelo sacar e pam. Claro. Beneficios, que non temos que hidratalas, e despois, a hora de cocelas, tarda máis ou menos a mitad de tempo. En media hora estas estarían cocidas. Entón, por que non as conxelamos e si que secamos? Home, por un tema de espazo. E despois tamén de cartos, porque non é o mesmo ter unha alacena enchufada que nates ou un conxelador. Ten razón, que consume. Mira, auga fervendo e directamente... Economía. Doméstica. Doméstica. Con Xulio Mato. Bueno, entón, fava fresca directamente a auga fervendo e desde que rompe a ferver uns 30 minutos, perdón, que che salpiquei, uns 30 minutos, vale? Sacáchela agora mesmo antes de entrar para aquí. De feito, está con xeo, está con escarcha, sí. Non ten escarcha. Escarcha, produto dunha mala conxelación. Correcto. Non che gusta a escarcha. Mea culpa, sí, claro, porque colle cheiros e sabores que non debería. Non che gusta. Entón, en bolsiñas de conxelar, se temos envasadora de vacío millor, para evitar esta... Como podedes comprobar, Xulio Mato tamén é mortal. Hai xente que pensa que o fai todo ben. No. Sí. No, digo que non fago todo ben. Nin de broma. Pero hai xente que pensa que o faz todo ben. Que va? Eso é xente mal pensada. Primeiro, a fava conxelada aquí a pota e agora que cal é o seguinte paso? Mira, seguinte paso. Vamos a empezar xa. Mentras nos coce a fava, vamos a preparar a salsiña. Porque isto, se tiveramos 40 minutos para facelo, é suficiente para facer este guiso, vale? Moi ben. Eu teño que ter un poquinho de maxia, porque necesito que me coza a fava. Vale, pero solo pola cocción da fava. Solo pola cocción da fava. Non por outra cousa. Mira, vamos a botar aquí un par de dentes de allo capiel, vale? Moi ben. Le vamos a dar candela.
E mentras nos quece, quitamos as cabezas dos lagostinos, que hai moito tempo que non facemos. Pois ti vai quitando cabezas do Agostino, e mentras tanto voulle comentando a xente da casa que nos pode chamar ao 664-483-419, teléfono da Voltas co Prato, ese é, tedelo que ter xa agardado no vosso listín telefónico, por favor, ou na vosa axenda, porque igual hai xente que ainda ten listín telefónico. Claro, eu teño unha axenda superchula. En serio? Sí, deso. E tes aí o meu número? Sí. É pa un Fran Cañotas, é que a túa letra... Na C de corazón. Ves? Bueno, chamádenos en calquera caso a Voltas co Prato e recordade que, como sempre, repartimos cartiños, así que moi atentos e atentas ao que pasa hoxe na Voltas co Prato da televisión das Fabas. Das fabas e dos lagostinos. Xa estamos. Mira, cabezas por un lado, este trucazo... Que che pasou? Me puxo nervioso, Te hecho un parrus. Sí, deume... Ahora tú Bueno, mira, tan pronto empeza a ferver, Ajá. xa botamos as cabezas. Vale, vou marchar con Begoña, veña, veña. Xa sabes. Vamos con Begoña, vamos con Begoña. Mire, Begoña, normalmente as tía que fai saltar as cousas, hoxe non. Esperamos ao último do programa que vamos fritir unhas papas, entón vamos a ver se saltan ou non. Bueno, Begoña vai confeitar un bacallau para as súas fabas. Exacto. As túas fabas non son conxeladas. Sabes como é confitar? Espera que me estou chorando sí, un pouco. perfectamente. Porque Quer que te diga? a cebola era un pouco brava. Cocer en aceite. Cocer en aceite, moi ben. Ben feito. Madre mía, A baixa temperatura, pouco a pouco. Tampouco fai falta que te emociones tanto cando me ves. Non, tampouco non me emociono. Mira, Quero un abrazo, É Callota. bravísima esta cebola. que es un abrazo. Sí, está no. emocionada. Non me fai falta. Moi ben, Begoña. Entón, necesitas Vamos alá. un clin, un pañuelo. No, collo por aí. seguro. Vale, vale. Mira. Entón, vai poñer aquí a confeitar ese lombo que estades vendo de Sí. bacallau e despois vas fritir fabas. Mira, con aromas, botelle dúas sementiñas de cardamomo, Ajá. vale? Que lle queda moi ben. Un pouco de pementa, Un non? pouco de pementa Está, no aceite. está emocionado polo libro. E pois vamoslle rematar con un pouquiño de mandarina. Hola. Vale? Eso si che salto o ollo tamén pica, Pelada. tentino, Sí, pero é peor a cebola. É a mar brava, ca mandarina. Brava, sí, sí. Entón, botámoslle así. Ves que sin a parte blanca, co pelador sale moi ben, sacámoslle unhas mondiñas a mandarina e confeitamos o bacalao. Vale, pregunta, por que o temos que facer así? Porque queda rico. Queda moi rico, si a mandarina dalle un tocazo ao bacalao. Sí? Sí. É confeitado O limón. por qué? Por que confeitado o bacallau? Confeitado porque vai nos quedar guai car fabas fritas. Ah, sí? E ca cremiña que vamos a facer de espinaca. É unha idea diferente para non comer as No, hombre, fabas. diferente de fritir unha fava, diferente. Claro, para non comer as fabas como sempre. Vale. Non, para non Pero comelas como como un queda unha fava guiso. frita? Pois xa verás, que ricas. Pero non, como Crocantes. queda? Por lógica, ten que quedar crocantes e mantecosas. Eso é verdad. Que a mí non se me ocurreu. Crocante e manteigosa gusta, né? Gracias, Julio. De nada, Begoña. No, O pollo. O que faga falta. moi ben, gustoume a idea. Entón, aquí, ves que teño un pouquiño de... Botelle un pouquiño de allo, Ajá. un pouquiño de cebola, ceboleta fresca e un pouquiño de allo porro. Un pouquiño de sal sempre para que sue e quede antes. E depois teño aquí espinaca. Pero Vale, espinaca, isto non dá pa nada. non dá para nada, é verdad. Moita caixa, abulta moito e ao final E pouca despois- cousa. Entón vamos a engadir un pouquiño de auga e un pouquiño de nata. Pa trampear. Para que renda. Pa trampear. No, para que quede rica, sabrosa. Bueno, eu creo que podemos chamar a convidada de hoxe a ver se está contenta ou non cas receitas. Atención, porque son bastante especiais. Que pase, por favor, Mari de Porto Cobo en Monfero. Un aplauso para ela. Un aplauso para Mari, un aplauso. Non lle querían dar un aplauso a veciño. Eres tú. Que tal, Mari, como estás? Benvida, un miquiño. Sobreche un fogo. Todo ben? Sí. Arrímate aquí adiante porque... Que falades entre vos? Pois que esta sartén non me vai, e necesito un fogón. E aí vai Ai. un bacallau confitado, un Vale, pouquiño pues- con aceite, O premio un pouquiño de vámonos repartidos. mandarina, e por leva. Aí vai. Bueno, resulta que drama na cociña de Begoña unha vez máis, non lle funciona un fogón. Temos aí unha problemática con esas sarténs. Sí. Bueno. Vale. A mí vame de maravilla esas sarténs, pero A bueno. Xulio Pero Valle. nesta non vai. A Xulio Valle. Bueno, contalle a Mari porque claro, tes a tixola ali, pero agora aquí tes Vouche presentar as fabas Moi ben. dunha maneira diferente. moi Vamos a diferente. fritir. Moi diferente. Vamos a fritir as fabas. Vale, moi ben. Entón, vou usar unha faviña de bote. Ves? E aquí, agora vou separar un chisquiño e voulle botar un poquinho de pimenta, un poquinho de sal. Vounas pasar por unha fariña de arroz e por vounas fritir. Non sei se... Para que queden así crocantiñas. Espera un Tamén o segundo, poderíamos espera un facer segundo. cunha fava de casa. Espera un segundo, non sei se entendiches ben. Dixo que iba fritir unha fava. Sí. Pero aí leva máis de unha. Bueno, unhas cuantas. Unhas cuantas. Pero que vai fritir favas. Vai fritir nada. Eso Monfero é normal. É unha cremiña de Eu espinacas. non suelo facelo. Non suele fritir favas, verdad? No. Eu tampouco. É crema de espinaca? Fritir as espinacas? No, crema. Facer crema de Tamén se espinaca. poden eso fritir as sí, espinacas eso que quedan sí. moi ricas, quedan así Eso crocantiñas. sí. Ves? A crema É das transparente. as cremas, sí.
Entón, vas facer unha crema de espinacas tamén? Vamos facer unha para cremilla de Mari? espinacas. Exacto, por vamos a acompañar cun bacallau confitado. Se te gusta bacallau, pois un poquinho de mandarina. Agora para Navidades, así tamén, que están os cítricos en temporada. Ole. E por vamos montar ese o plato, carfabas fritas, o bacallau e a cremiña. Moi ben. Algo diferente, así, para Mira a o plato de Nadal. espinaca, é que mire, botoulle unha caixa inteira de espinacas E non quedan nada. E xa non quedan nada. Que non quedan nada. É que non quedan, son unha trampa as espinacas. Mire, Todas as verduras. Así xa están boas. Así xa están boas. sí, pero as espinacas especialmente abultan moito, pero despois non pero renden nada. non rende nada. Son moi pequenos. Aí vai. Ahora un pouquiño de auga, vamos a engadir un chisquiño de auga. Moi ben. Aí. E deixamos que cociñe uns 5, 6 minutiños e engadimoslle xa a nata, que por vamos a triturar. Perfecto, pois esta é a proposta de Begoña Vázquez para Mari de Monfero e imos ver a de Xulio Mato. Arrímate a Xulio Mari, a ver que che conta Hola, ela. A Mari. ver, Xuli. Moi boas. Bueno, pois mira, Contame tú a historia. vouche contar o que vou facer eu. Mira, aquí marquei estas cabezas de lagostinos que xa as aplastei e despois unha vez que as saquei, ainda as machaquei un pouco co... Levabas na tempo sin escotar. aproveitar o xugo, Claro, hai que aproveitalo. Sí. Porque se vos achegades, acheira un montón saben moi a ben. marisco, claro. Podes ulir, Emma, Sí, podes ulir. mira como recente. Sí, que... E aquí estou facendo fava fresca. Oh. Que a mí gusta máis porque a piel queda un pouco máis finiña. Esta é fava de Lorenza fresca e conxelada, vale? Directamente do conxelador pa... En que número queres o bacallau? Begoña, No 6 ou 7. non sei un set. Home, que se xo tiña no 9 e medio. Non sei. Xa, No, pa que quecera, pa que quecera. É que está aí o bacallau, está de lo vendo aí na casa ese bacallau confeitado é de Begoña, vale? Pero- Só que Begoña ten Confío problemas. plenamente nas facultades que pode ter para confitar un bacallau. Home, malo será. Bueno, e botelle unha... Confío en Yuyu. Volvemos á miña receta, por favor. Sí. Volvemos á tua Eso é. Que receta. non te E interrumpan, eh? botámoslle uns corazóns de alcachofa. Gusta a alcachofa? No. Vamos, vamos. Bueno, pues vamos a disimular cun poquinho de tomate e un poquinho de Espera, tomate. no, Vale. Quero que o repites porque é que non estaban vendo na casa. Mari de Monfero, gustan as alcachofas? No. Valas probar así, muller, xa verás como están ricas. Qué bonito sonido, qué bonito sonido. Non me gustan nada. Bueno, Qué bonito Bueno, sonido. O sí é bonito, pero o non, cando sae da boca de Mari, é bonito. A ver, repite. Non. cañotas. Cañotas, non fagas leña. Eu creo que vamos ben hoxe. Bueno, ten que Creo probar. que a presentación do libro vai ser un éxito, Xuli. Tens que probalas así. Mira, un poquinho de caldo de marisco tamén. E agora vamos deixar Non que me reduza. fagas probar as alcachofas. No, tens que probar en fabas. Fabas sí, Tira non me fabas. importa. Te preocupes, que además estas rebotas non lle dan casi sabor. Xa. Veña, pon outras cousas, Xuli. No, ahora vamos deixar que reduza aí un pouquiño e mentras vamos a empezar a aromatizar, vale? Eu de ti non botaba a salsa, Xuli. A salsa, como non? Eu non botaba as alcachofas. As alcachofas hai que botarlas Claro. porque é unha receta super chula. Podemos utilizar cardo, podemos utilizar xudías, podemos utilizar a verdura que máis nos gusta, vale? Escolliches Bueno, alcachofas. xudías me iban mellor. Pois escollen a alcachofa porque non usamos casi nada, é unha lástima. E claváchelo. É claveino, verdad? Tiven unha puntería... Ben. Vai. Mari, Vamos a facer. claro, iba che preguntar cal das dúas che gusta máis, pero... Das dúas... Receitas, sí. A ver cal é Bacalao. o que se porta mellor. No, xa, pero este ten alcachofa, Mari. Ai, pero aquí la pele la Ah, o que che de cartos. Vale, acabar. Ti és capaz de probar de alcachofas e che dá 50 euros, non? Vale, Ese departamento... vale, de vou che pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Sentaste ali. Veña, un aplauso para Mari de Monfero que está con nós con Novos dos Coprato da Televisión de Galicia. Hoxe cociñamos con fabas que, como ben di o noso título, dan uns pratos para fartar, perdón. As fabas son un dos nosos legumes favoritos, tanto que no Estado consumimos, atención, cada ano máis de 42 millóns de kilos, casi 1 kilo por persoa. Danse de maravilla en toda Galicia, incluso temos un IXP a faba de Lourenzá. Cando secan, toca apañalas, normalmente entre setembro e novembro, pero o máis laborioso é despois, debullálas é cousa seria. Tamén poden consumirse frescas. Neste caso, conxelalas é unha boa opción para tela sempre a man. Evitamos o remollo e apurámolo cociñado. Xa vedes, neste programa sabémolas todas, sobre todo eu. A falta de tempo non é excusa para non facer unha boa potaxe. Probade as nosas receitas de hoxe e xa nos contaredes, como sempre, en @voltascoprato. Ás 8. Acordádevos. Follas novas. Santiago de Compostela. Estarei eu. É Begoña. É Xulio. É Merchi. É Estefanía. É todo o equipo do Voltas co Prato. E Begoña, nese momento, terá xa feito o bacallau confitao. Xa vai. Xa está casi. Della volta, eh? Moitas gracias. El bacalao con papa. Moi ben. Vamos aí. Moi ben. Ai, que demonio estar feito.
Mira, vouche fritir a fava. Bacalao con papas. Explícame, por favor. Aquí- Vai fritir fabas. Eu non sei por que non te chaman dunha orquesta boa de Galicia, eh? Porque non, porque... Ou dunha mala, da igual, que sea. Que che vou dicir? Cualquera, Ou dun dúo. Eu son de... Claro. Que sea, pon a... Ou un DJ. Sí. Pon a boda, un DJ. Nah, eu xe fixen de DJ nas bodas, moitos anos. Mira, vamos a fritir as fabas. A ver, a fava era de conserva, que isto é importante Exacto. para a xente que está na casa. Entón, o que fixo foi botarlle un chisco de, que? De fariña de arroz. Fariña de arroz, nada máis? Nada máis. Sal, non lle botaxe sal? Un poquinho de sal e un poquinho de pementa. E agora vamos a Sal, soltar así un pementa. chesquiño. E E agora... mira, agora vamos a ir fritindo xa. Ai, mi má. Tamén se pode facer cos garbanzos, quedan riquísimos. Rebozadas en fariña de arroz. Sí, Vale, agora é cando me separo, non? No. están rebozadas. Vale, sí, voume separar. Bueno, voume separar, vou ir para o fondo do plató. Xa cho dixen antes. Vamos. Eso, No. Eso para alicatar unha cociña está moi ben. Conmigo non contes, É o único malo que ten. Pero Mima, isto pero se hasta estira- no aperitivo. Pero, Begoña, se estás tirando distancia. Estás tirando distancia. Home, porque xa non me quero queimar os dedos. Eso ten que saltar moi... Begoña, Que non xa che poden salta. estar boas, Tranquilo. Xa Están poden estar boísimas, boas. están boísimas. Mano, Vámolas cazar agora. vale, ti caza. É un momentiño, mira. E a crema como vai? Deixa Aí van, mira, xa están. A ver. Mira, xa están. A ver. Isto, incluso, se queres poñelo, por exemplo, quero facelo con os garbanzos destes que veñen fritos e tal, pois podémolo pasar tamén por un pouquiño de fariña de garbanzo, xa Hola. aproveitando. Mira, que ben quedan. E queda un aperitivo super chulo para poñer cando veñan na casa Pero alguén. fixéchelos en 30 segundos. A fava está feita. Claro. Non fai falta... non Vou fai falta volver botar cocela. para atrás. Sí, bueno. Mellor dito, marcha con Julio. Bueno, pues mira, que eu estou rematando xa de botar a Ai, mira. que tranquilidade aquí, Home, claro, A esto tranquilidade, a felicidade. Isto é, mira. Sí, sí. Creo que Hola. vexas o tenriña que está e o cativa que é a Bueno, piel, no. que casi non ten piel. Xulio, cantos minutos tardou en cocerse? 30 minutos. 30 minutos. 30 minutos sin trampa, eh? O sea, Fixemos un sin pouco de trampa, maxia. no, porque esta Claro. coceu 30 minutos, Correcto. a outra non, vale, a maxia, pero son 30 minutos. Pero- E quero que metas unha na boca para que vexas o fina que é a piel. A ver. Ves? Bueno, xa a fava de Lorenzá por sí ten unha piel moi delicada, está moi boa, Claro. Mira, aquí temos o bacalao de Begoña, que como ves, vai confitando, chuc. Vale. E aquí teño os lagostinos. Ajá. E as xa- alcachofas, non? As alcachofas están aquí. Onde están? Aquí. Porque con que verdura con forma de flor cociña hoxe Xulio? Con alcachofa. Ah, sí. A Que favorita. verdura con forma de flor utiliza hoxe Xulio Mato? Alcachofa, a favorita de Mari. Estás... E mira, Como é, ahora como pa- é? Para, que teño que dar o teléfono. Alcachofa. Vale. Faiche falta alcachofa para dar o teléfono. Pero estás falando, entón teño que dicir eu 664 48 34 19. Bueno, pues Repite ahora, conmigo. 664 48 34 34 19. 19, ainda non sei, eh? Claro, é que eu chamo o fijo. Bueno, mira, un poquinho Camiño de de tomiño, 700 programas e non o e un sabe. poquinho de Romeo, vale? E agora que vamos a facer estes lagostinos que temos, vos Ule moitísimo as cabezas do Agostino e agora botaxe de Romeu e agora vamos ule moitísimo Romeu. Vamos a botar os lagostinos así colocadiños. Isto é un platazo para Nadal, para un Estou- domingo ou para un mércores, eh? Estou realmente sorprendido co teu prato, Xulio? Ah, que sí. Porque non pensei que iba a ser tan resultón. Mira, ti pensabas que non che gustaba a alcachofa hasta que probes este prato. No, a min a alcachofa gustame. Pero ti non sei eu. Está fa- Vinte moi contento, moi alcachofa, no, tim. No, eu estou contento Mira. co que perdes. E ahora Non vamos te a tapar. equivoques. E ahora vamos a tapar. Non é outra cousa. Mira como vai soltando a xelatina o bacallao de Begoña. Ves? Queres vir comigo a Muros? Vamos. Veña, Kiko, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, estou ben. Ai, Kiko. Antes de nada vouche facer a pregunta, porque despois teño que facer outra pregunta. Así que, contame que verdura con forma de flor utiliza Xulio Mato hoxe na súa receita. Alcachofa. Moi ben, aí está, 50 eurillos que marchan para Muros, para Kiko. Kiko, ti és de alcachofa, sí ou non? Non. Oye, Kiko, vamos Hoxe, a ver. hoxe coronaches. Vamos a ver. Hoxe... Pero por lo menos, pódese mentir por teléfono que non se che ve a cara. Pero eu sempre que a verdad por diante. Ves, a verdad por diante, así me Sempre gusta, sí, así me gusta. claro, ben. Oiches, ainda pasa chegas ás 8 a Santiago para a presentación do libro, Kiko, mira para aquí e dime que non che gusta Espera, a alcachofa. está falando Kiko, deixo. Ainda chegas, Kiko? Chego, pero se vos matar esa casa, tamén vale. Bueno, sortearemos máis. Claro. Sortearemos máis, eso seguro. Entre a xente que lle gusta a alcachofa. Bueno, un bico moi grande, gracias por chamar, vale?
Veña, gracias, Gracias. hasta logo. Parabéns polos 50 euriños a Kiko de Muros. Bueno, pues mira, puxo o lagostino, tapámosle, mira, casi está. Esto en un par de minutiños témolo. O que é increíble é que casi desapareceu a alcachofa, Sí. Xa non se ve. Vamos Alca- con no, Begoña. está aí, Está. Vamos con Begoña. Vego! Que paixón. A ver. Xa teño as fabas fritas. Moi ben, agora apaga ese Mira. lume, por favor. Xa non che salta máis que xa non teño máis fabas para fritir. Aí Ajá. está. Vámoslo a guardar aquí debaixo. E mira, que colorciño ten Sabes- isto. Sabes que? Que pasou? Ibache probar unha, e vouche probar unha. Que Coño. pasa que hoxe olvidei de sacar a funda dos dentes para facer o programa. E xa me deu Xulio de comer, Pásame unha Xa me deu por iso me Xulio de poñías comer. cara rara, deixa. Dame. A ver, vou probar unha, veña. A ver. Morde para atrás. Non, pode morder. Buah, Estrala. non sabe nada de cachofa. Claro. Unha sorpresa. Tan buenísimo, estou fascinado. Claro, sí, sí. Estou fascinado, dixen, Claro. É que a min pásame como a convidada, solamente que elas alcachofas e a min as fabas. Entón Buah. hai que buscar Está buenísimo. solucións para que me gusten as fabas. Ya está unha forma. Pero así gustache, porque Así ti as gusta- favas non che Non me gustan. gustan moito, pero estas así gustan máis. Son crocantes, parecen así como un aperitivo máis. Moi boa A min solución, de gústame Begoña moito. Vázquez. Moi boa solución. Bueno, imos falar con Mari de Monfero, co público da Voltas co Prato. Imos para, veña. Ti podes vir tamén, se Vou queres. buscar Begoña. bacalao. Aplausiño a Mari. Aplausiño a Mari. Espera, Mari, vou. Ai. Espera, a ver. Mari, Te cuento. Contame que che parecen as receitas e si crees que podes superar o trauma da alcachofa. Muy originales, la verdad. Pero- Nunca las había probado así. Nunca probares así, non? Nunca probado así. Perdona, te hablé en castellano. Non pasa nada. Fala como che dé a gana, pero só quero saber se te vas a atrever a probar a alcachofa. Voy a atrever a probar la cachofa. Moi ben. Vamos a dar un aplauso a Mari que se vai a atrever a probar a alcachofa. Aí está. Voy a probar. Moi Voy a ben. probar porque me gusta probar las cosas que nunca probé. Moi ben. Ti si ves que non che vai gustar o que non che gusta, ti dío, Hombre, no. Ti por Xulio non mintas. No. Vale. Bueno, depende. Depende, tens razón. Depende de él y más de él. Dos 50 euros que che den. Bueno, si me da el 100, Tamén. me voy a comer. Vente comigo, vamos ver o de Begoña, veña. Quería probar as Tire para bravas, adiante. Despois probades. Vamos a dar un aplauso a Mari, que ven connosco. Vamos. Tire palo. Con Begoña. A ver, Begoñita. Vamos alá. Ai, o de Begoña. Mira que cremiña. Non é coña, Todo A feito. esto me encanta. Todo Ya te lo feito, digo. todo feito en directo. Súper fácil de facer. Mira que verdiña queda. Sí. O que temos que facer é non cocela moito, porque senón ao final perdemos moito sabor e moita Moi vitamina. ben, Claro. Entonces aí, E queda un verde tan bonito, verdad? depois mira, temos o bacallau aquí. A mí Quedouche ben me gusta, o confitado, bacalao mira. me gusta tamén. Fixo moi ben. Sí, me gusta. Quedouche ben confeitado, sí. Quedou ben, mira. Vamos a probar o Xulio. Gracias, chef. Moi bien. Aprobatez. Está en cuarto de cociña. Buah. E despois a Así fava, te pasas. e despois a fava frita, E despois, agora, mira. temos Atención, aquí porque esa é a pregunta de concurso. Como fai Begoña Vázquez a fava? Frita. Como? Frita. Estás seguro de que está? Frita. Frita. Pois aí Aí, está. 664-4834-9, chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, que non son pa Mari, non son pa vos, chaval. ca fariña de arroz, saquei nas do bote. Deixeinas escurrir un pouco. Salpimenteinas e pus un pouco de fariña de arroz. Fritas, no aceite ten que estar un pouquiño quente, porque senón non fríe ben. E xa está. Vamos limpiar Vou esta repetir a gotiña que palabra, quedou aquí e listo. vou repetir a palabra, a convidada está fascinada como a min coas favas de Begoña. Estamos fascinados. Veña, vamos ver o de Xulio. Mari, Vamos a verlo. vamos ver o de Xulio Mato, arrímate aí, a ver que é o que nos trae Don Julius. Eu máis que La sinxelo. pinta la tiene. Mira que pintaza que guisito, La- Que ben mule, que ben mule, Xulio. É unha pinta, é unha La pinta Está a cachofa, bárbara. pero vai che gustar. No, la voy a probar. Xa verás. Alcachofa. Mira, simplemente Gambón. emplatamos como un guisito. Fava. Que máis leva? Gambón, fava, Alcachofa. un poquinho de allo, Vale, un poquinho sí. de tomate. É o condimento, é o condimento. Nada máis. Pois, señoras e señores, vamos a dar un fortísimo aplauso aos cociñeros do Voltas co Prato porque son os artistas, os cracks. Son fenomenais. O sea, tens que probar, Mario. Xulio Mato, estás preparado? Vamos probar a cachofa. Vamos para lá? Vamos. Veña, vamos para lá porque chegou o momento de probar. Ven por aquí, Por Mari. aquí, así se me adianto. Vai o trono dos probadores. Muy bien. Aí está. Me vengo para Bueno. Pois aí temos, señoras e señores, as dúas superpropostas de fava que fixeron os cociñeiros de hoxe, así que, cando queiras, Mari, Mira, por vista,
Por vista que co de Xulio quedes, verdad? Xo sabía eu. Ah, pois a mí... Xo sabía. Pero tens que probar a alcachofa, acórdate. Así que, Non é obrigatorio. Ti vai- Aquí viñemos xogar carfabas. claro. Ti valle dando. Vai probando. Voy a probar. E nós, mentras tanto, repetimos a pregunta de concurso. Como fai Begoña a fava? ¿Cuál prueba? A que queiras. queiras, A que que queiras. queiras. Como fai Begoña a Voy a fava? empezar por aquí. Xa non o digas, ora. Non lo digo. No. Vale. No, Estaba porque preparada para dicilo. Están nos chamando do Rosal. Bienvenido, que tal? Boa tarde. Buenas, Como estás? muy bien. Bueno, bienvenido. Tesme que contar como fai Begoña a fava. Bueno, pues fallas con almejas. Un almeja Solo os fai dun... Oxe. Espera. Solo os fai... Hoxe solo os fixo dunha maneira. Confitada. No, Confitada. eso foi o fava. Foi bacalhau. bacalao. É como a pataca. A pataca que? Dar de bolsa. Es que veñen en bolsa. Non hai maneira, Non hai maneira. Confitada. No! Vouche dar a última oportunidade. Vouche dar unha oportunidade. Igual que a pataca que metes na tixola e botaslle moito aceite E acompañas con os huevos. e acompañas como urwal. Como está esa pataca? Con aceite. Frita. ¡Frita! Vale! Non dudou, Non dudou. Moi ben. Bienvenido. Moitas grazas. Como primeiro dixendo eu fui cociñeiro, incluso. Non sei o que... Un cociñeiro suízo. Bienvenido. Non sei o que dixes, para levaches os 50 euros, vale? Veña. Moitas gracias. Un bico. Un cociñeiro suíza. Foi cociñeiro en Que foi Suiza. cociñeiro en Suiza. Pois vente por aquí cando queires, vale? Un bico grande. Vale. Hasta logo. Chao. Chao. Pois chegou o momento de Mari e de Monfero que ten que escoller entre as dúas receitas que teñen os cociñeiros e di que si, botas maus aos cadrís. E Mari, moi seria. Me quiero poner en tu sitio. No meu, aquí. Queres escoller ti? Vale. Ah, hombre, sí. No. Ponte. Levanta a mão. Aí vai. Cañotas, pasa. Mari de Monfero, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Lo vais a dudar. No, tens que escoller un xa. Mucho, ¿eh? No, tens que escoller. Pero va a ser... Begoña Vázquez! Aí está! Non saltou a noticia, Levaba a alcachofa e non lle gustou a Mari. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega 1 millón. Veñan a presentación do libro da Voltas co Prato. Fallas novas ás 8. Chao! Chao.